necesitas? Nada, o que apunta a alcaldesa é así, é un verán complexo porque o condicionante do calendario, é dicir, a feira o día 7, o condicionante que acaba de expoñer a inmediatez da feira das festas de San Roque, fixeron, xunto con acoplarse a logística dos espectáculos que se traen, é obrigado repartir en distintos escenarios, tanto por seguridade como por condicionante físico, todo este programa de actividades que se resume nos cartéis deporte, troula, verbena, viño e música, fundamentalmente. Iniciouse xa co tradicional campo de baloncesto, día 23, onde hai máis de 80 nenos e nenas de toda España, van a estar aí hasta o día 31. O día 28 comenzamos cunha obra de teatro de Monicreques para toda a familia aquí na Plaza do Concello, que leva como título de Vila Triste a Vila Alegre, que é o que pretendemos que sexa a rúa durante estas xornadas. Esta está enmarcada dentro do 40 aniversario do Centro Dramático Galego, e digamos que a partir de aí xa entraría o que é apartado musical e recreativo. O día 1 o tradicional encontro de DJs na Rúa Dr. Vila, logo o día 2, 3 e 4 saltamos o Aguillón, temos un tándem entre la Orquesta La Misión y un tributo de lo mejor del último, a Manolo García y el último de la fila. Al día siguiente otro tándem, en este caso la banda de ayer compartirá o escenario pequeño con la Orquesta Capitol, y o domingo o mismo esquema con Broken Beach e a Orquesta Finisterre. Trátase de combinar un apartado de orquestas que volven un pouco ao clásico, a verbena clásica, onde se pode bailar os distintos ritmos por todos coñecidos, combinado con unha macroorquesta, que é un espectáculo musical probablemente o máis grande que exista hoxe na Península Ibérica. Estamos falando dun escenario de 44 metros, que é 10 metros máis que a actual tribuna do campo de fútbol. O día 5 e o día 6 descansaríamos, sabemos que tamén hai o día 3 a milla urbana, é verdad? Descansaríamos para o 7 e o 8 ter un deses festivales que veñen da mão da Xunta de Galicia, en concreto o Turismo de Galicia, e que pormenorizaremos a partir do día 31, xunto con outro festival que remataría o verán, que é o día 31 de agosto. Teríamos aquí neses 3 días alrededor de 12 artistas distintos.